buenas tardes y bienvenidas, bienvenidos a todas las personas que habéis acudido a esta conferencia dentro del ciclo de crecemento que organiza el Ateneo Atlántico en colaboración con la Rede para o Decrecemento EONAVIA, Galicia e o Bierzo. Hoy desarrollaremos el tema de cómo incide la crisis energética en el sector agroalimentario. Vou a falarvos en galego, disculpade. Temos con nós a Begoña de Bernardo Miño, que é unha enxeñeira agrónoma, ademais de presidente de asociación como é de Véspera de Nada, e é unha persoa experta non só na repercusión que ten a crise enerxética sobre o tema da alimentación e outras áreas as que tamén afecta, porque nos vai afectar en todo, en transporte, na roupa, na comida, en todo o que consumimos, como xa podedes estar observando, pois o tema da enerxía está influindo tamén incluso no peche de determinadas fábricas. Eso pode xerar desabastecemento tanto de alimentos como de outros produtos necesarios que fan un círculo vicioso de difícil solución. A presencia de Begoña hoxe que ten unha importancia especial porque é unha muller que, ademais de ser coñecedora do problema, é unha muller que coñece tamén multitude de solucións e de iniciativas que poden ser un exemplo de como facerlle frente ás situacións que se nos aveciñan. Entón, xa sin perder máis tempo, Begoña, queda a túa disposición o auditorio. Moitas gracias. Isto non sei se está. Baixa un pouquiño porque están demasiado altos. Así. Escoítaseme ben? Non sei, dá má sensación de que non funciona. Sí, funciona. Por un pouco máis adiante. Vale. Bueno, pois gracias, Remedios, pola presentación, aínda que eu non diría tanto como experta. Penso que seguramente habería xente máis cualificada ca min para falar, sobre todo con moitos datos e moitas referencias. É certo que de formación son enxeñeira agrónoma, mais na miña práctica diaria o meu traballo non está directamente relacionado con iso. Non son unha académica tampouco. Entón, pois, os datos que eu manexo non os elaboro, deben de vir recollidos de outras fontes. O que si é certo é que levo xa uns cuantos anos, pois, na consciencia dos límites da enerxía que utilizamos e dos materiales que utilizamos e dos límites do crecemento continuo e infinito, non? Que caracteriza o noso sistema económico. E desde esa consciencia, pois, si é verdad que levo estudiado ou intentado entender como se vai ver modificada a nosa vida ou as nosas sociedades. E levo feito tamén divulgación a través da Asociación de Véspera de Nada e agora da Rede de Decrecemento. En todo caso, disculpade as seivas máis técnicas ao mellor que poida haber na miña exposición. En todo caso, podemos falar ao final. Non vou procurar non estenderme moito, simplemente esbozar unhas cuantas ideas para que despois poidamos charlar, que sempre é o máis frutífero e o máis enriquecedor. Ben, entón, esta conferencia titúlase o impacto da crise enerxética no sector da alimentación. E para iso, eu quixen adentrarme un pouco a analizar como é o noso sector agroalimentario nestes momentos, nesta parte do mundo. Porque, sendo os alimentos a nosa primeira fonte de enerxía, a única que tivemos durante moito tempo,
É curioso como ao longo do tempo se convirteu a produción de alimentos e o seu procesado e a súa distribución nun grande sumideiro de enerxía. Chegue para iso un dato que se dá moitas veces, e é que antes da Revolución Verde, para producir unha caloría de alimento consumíanse 0,45 calorías procedentes de combustibles fósiles. Hoxe en día hai datos variables según os autores, pero a nivel global, a nivel mundial, vense baraxando o dato de que se necesitan 10 calorías procedentes dos combustibles fósiles para producir unha caloría de alimento, unha caloría en forma de alimento. Eso danos idea da ineficiencia do noso sistema agroalimentario actual e danos idea da insustentabilidade do mesmo, porque parto da idea de que a semana pasada estivo aquí Xoán Doldán falando da crise enerxética, parto da idea de que estamos en antecedentes de que os combustibles fósiles son finitos e teñen, polo tanto, data de remate da súa utilización. Pasouse xa o cénit da produción do petróleo crudo de mellor calidad no ano 2006 e fálase de que se pode estar pasando ou se tería pasado xa recientemente polo cénit de produción de todos os líquidos do petróleo. Entón, claro, eso significa que xa non imos ver crecementos na extracción de petróleo. Xa non imos ver que aumente a extracción de petróleo. E isto ten repercusións moi grandes, porque ao disminuir a enerxía disponible en sociedades complexas como a nosa, pois vanse ver afectados todos aqueles ámbitos que son utilizadores da enerxía, é dicir, todos. Dadevos conta que o 80% da enerxía que consumimos planetariamente procede aínda de combustibles fósiles, carbón, petróleo e gas natural. Bueno, pois a historia da humanidade vai parexa a historia da utilización da enerxía, das distintas formas de enerxía. Primeiro, aprendemos a utilizar o lume, máis tarde a forza dos animais, do vento, da auga e, por último, dos combustibles fósiles. A utilización destes últimos en todos os ámbitos fixo que as economías e as sociedades se transformasen profundamente e se fosen complexizando. Así na agricultura ocorre nos anos 60 a Revolución Verde, que pretendía acabar coa fame no mundo, aplicando á labranza unha serie de tecnoloxías que aumentarían moito as producións. Efectivamente, isto sucedeu así, pero como consecuencia dese aumento de producións tamén se aumentaron moitísimo os insumos que eran necesarios para producir alimentos. Así seleccionáronse variedades de cereais, trigo, maínzo, arroz moi productivas, perdeuse moita biodiversidade porque se empezou a cultivar cada vez menos tipos de variedades en detrimento de outras. Tamén se intensificou moitísimo a mecanización, a utilización de maquinarias, de tractores, de apeiros de labranza. Tamén se introduciu a fertilización química, a fabricación de fertilizantes, e o uso de biocidas, de plaguicidas de todo tipo, de insecticidas, de herbicidas, etc. E empezouse a facer un uso moito máis intensivo da terra e da auga, modificándose pois os sistemas tradicionais, os sistemas antigos de cultivo, modificándose as rotacións, estendéndose os monocultivos. E isto foi da man tamén do aumento da mobilidade das producións, do aumento do comercio internacional, da liberalización dos mercados, máis tarde da globalización e da mercantilización de todos os produtos. E isto
e ao mesmo tempo tamén da man do sistema económico vixente no primeiro mundo, que é o sistema capitalista. Entón, ao largo dos anos, o que se viu é que esta revolución verde non solucionou o problema da fame no mundo, máis ben ao contrario, e que pola contra tamén trouxo consigo moitos outros problemas, moitos outros inconvintes. O que si favoreceu esta revolución verde foi a produción cada vez máis concentrada, o descenso da man de obra ocupada na agricultura e a produción por parte de grandes corporacións, porque xa se podía mecanizar, porque xa se podían intensificar os cultivos, porque se podían obter grandes beneficios de cultivar alimentos e de movelos polo mundo, de cultivalos donde as condicións climatolóxicas ou de suelo ou de man de obra eran máis beneficiosas, e de vendelos nos mercados internacionais onde máis conviña tamén. Este é un modelo que vai desplazar en boa parte do mundo as agriculturas tradicionais, as agriculturas labregas. Está fortemente baseado no consumo de produtos de combustibles fósiles. É un modelo que, como decía, produce nunhas partes do mundo, vende noutras. Este modelo favoreceu os desplazamentos, incluso a expulsión de moitos territorios de comunidades indígenas labregas, como é o caso de zonas do Brasil ou da Argentina, onde se produce a maior parte da soia, por exemplo, que se consume en Europa ou que se consume en Estados Unidos para a produción de piensos. Produceu a contaminación de terras e de acuíferos por nitratos, por pesticidas. Todos lembramos, polo menos os de máis idade, o asunto do DDT, ou máis actualmente o asunto do glifosato. E produceu o empobrecemento de moitas comunidades locais e o expolio mesmo de territorios, non? Para a agroindustria, para o negocio da agroindustria. E produceu tamén a concentración dese negocio dos alimentos en cada vez menos corporacións e menos empresas a nivel internacional, que son grandes multinacionales nos alimentos. Mesmo tamén ten como consecuencia o acaparamento da terra, o acaparamento da auga e o acaparamento do material xenético, as sementes que se patentan, que se privatizan, non? Que xa non se poden recoller. Isto todo nos últimos anos intensificouse aínda máis e vimos como salían leis de augas, leis de sementes, leis de ocupación do territorio, que en definitiva non favorecen para nada aos pequenos agricultores, a cultura labrega, as explotacións labregas. Entón este é un modelo, altamente consumidor de combustibles fósiles e de insumos de todo tipo, e é un modelo que é injusto socialmente con determinados sectores da población, co sector labrego, co sector da agricultura tradicional, e tamén injusto a nivel global, a nivel internacional, con países que funcionan como fornecedores de insumos para a agroindustria do primeiro mundo. Falamos antes da soia, tamén o caso de determinadas grasas ou aceites, como é o caso da palma, etc. Pero hoxe aquí queremos centrarnos fundamentalmente no tema enerxético, en como este sistema é devorador tamén de altas cantidades de enerxía. Entón, por exemplo, os fertilizantes nitroxenados, que son unha das partidas que máis enerxía consume no sector
no sector agrario e da agroindustria, pois a produción de fertilizantes nitroxenados consume o 8,27% de enerxía total mundial. O 8,27% estímase da enerxía a nivel mundial que é empregada en producir fertilizantes nitroxenados a través da reacción de Haber-Bosch. É unha reacción que colle nitróxeno e hidróxeno para que reaccionen e obter urea, obter amoníaco. O amoníaco é un ingrediente básico de todos os fertilizantes nitroxenados. Ben, a reacción de Haber-Bosch non é solamente que utilice nitróxeno e hidróxeno, é que o hidróxeno que utiliza obteno do gas natural. É unha reacción que transcurre a 300 atmósferas de presión e a 600 grados de temperatura. Ademais de ser moi consumidora de enerxía, é consumidora de gas natural como materia prima. Isto é moi curioso porque nos leva a reflexionar que unha boa parte da nosa masa como especie humana, como personas, unha boa parte da nosa masa é gas natural, é nitróxeno, é hidróxeno obtido do gas natural. Está no noso ADN, está nas nosas moléculas, está nas nosas proteínas, nos nosos aminoácidos. Entón, esa frase que di comemos petróleo, alimentámonos de petróleo, é literalmente certa. Non solamente porque o petróleo, porque os combustibles fósiles sean necesarios para mover a maquinaria, para producir os plásticos da agricultura, para transportar os alimentos, etc., para transformalos. Non solamente por eso, senón porque directamente intervén na fabricación de determinados elementos que son necesarios para producir pois, esa cantidade de alimentos que consumimos. Tamén intervén na fabricación de medicamentos, non directamente os combustibles fósiles. Bueno, máis cousas. Este sistema de produción agrario tamén conlevou que descendese moitísimo a ocupación de man de obra na agricultura. Por exemplo, no ano 86, en Galiza, aínda había un 45% de persoas empregadas no sector primario, na agricultura. No 96 descendera ao 24%, e no 2011 ao 7%. Na actualidade, estimase que está alrededor dun 3,5%. Esta revolución verde, traendo un pouco ao noso terreno, en Galiza sucedeu moi tarde. Eu lembro prácticamente na miña xeración vin como se transformaba profundamente o noso agro. Pois eso, no ano 86 o 45% da nosa poboación estaba aínda empregada na agricultura. Eu vivín en unha explotación agraria tradicional, nunha unidade agraria tradicional, donde non había tractor para traballar a terra, para manexar a explotación. Prácticamente non entraban insumos, moi pouquiño fertilizante, moi pouquiño abono, moi pouquiños pesticidas, casi non se usaban, moi pouquiñas sementes. Esa unidade pois era unha unidade, eso sí que era economía circular, eran ciclos pechados de materia e enerxía. As agriculturas tradicionais, as agriculturas labregas, eran ciclos pechados de materia e enerxía. Producíase nesa unidade alimento para as persoas, alimento para o gando, para os animais da unidade. Os animais producían alimentos tamén, en forma de leite, de ovos, de carne, producían forza de traballo para labrar a terra e producían fertilizante, producían esterco que se combinaba coa fertilidade que se extraía do bosque, porque se limpaba o bosque tamén para
para introducir na terra, e iso era a fertilidade que se trasvasaba do bosque ás terras de labor. Pois empezaba xa a haber fertilizantes, empezaba a haber sementes, empezaba a haber piensos para a alimentación animal, mas mercábase moi pouquiño fora da explotación. E mercábase pouquiño porque a xente sabía que eso reducía as súas marxes, que eso costaba moi caro. Comprar sementes fora da explotación costaba moi caro. Comprar fertilizantes, comprar calquera tipo de maquinarias costaba moi caro. Pero coa entrada na Comunidade Económica Europea, na Unión Europea, pois o noso campo veuse transformado dunha forma desordenada, eu creo, e moi rápida. Sobre todo foron transformacións que se produciron moi rapidamente. Porque, claro, quedábamos como un reducto de agricultura aínda moi tradicional e pois a tecnoloxía aquí, a modernidade, entre aspas, entrou pois dunha forma moi abrupta, non? Moi rápida e moi de última hora xa. E entón, pois, mecanizouse tamén o noso campo, e introducíronse sistemas de cultivo novos, especializouse moitísimo o cultivo hacia o vacún de leite, un pouco de carne, e produciuse tamén un fenómeno moi importante e moi potente, que foi o do abandono de moitas explotacións que se pecharon. E o abandono da produción conlevou que esas explotacións que se abandonaban, esas terras que se deixaban de cultivar, abandono incentivado pola Comunidade Europea con plans de abandono, non? Para, digamos, perseguindo que as explotacións que quedasen fosen máis grandes, máis rendibles, máis mecanizables, máis intensivas, todo isto. O que conlevou ese plan de abandono foi que non houbo tanto un trasvase de terras ás explotacións que quedaban, senón que se foi forestando cada vez máis territorio, e forestando con fundamentalmente eucalipto. E tamén parte desas terras quedaron sin cultivar, quedaron simplemente abandonadas a matogueira ou sin cultivar, non? Entón, desde os anos 80 perdeuse unha cantidade importante de superficie agrícola útil. Todo isto digo, aínda que non estou tocando directamente o tema enerxía, agora me meterei con eso, pero digo tamén para que nos fagamos unha idea de como está a situación, non, do noso territorio, de como está a situación da produción de alimentos en Galicia. Pois eso, fundamentalmente hai unha gran especialización de cara ao vacún de leite, un pouco de vacún de carne, e o que temos é unha pérdida nos últimos 30 anos continuada de superficie agrícola útil. A superficie agrícola útil é a que está as terras labradas, as terras de labor, máis as pasteiras, as praderas permanentes. O que non é forestal, nin é montaña, que non se pode cultivar, etc. Non? E, xa digo, nos últimos 30 anos pérdese constantemente superficie agrícola útil en Galicia. Tiña por aquí o dato. Perdeuse nos últimos 30 anos un 20% de superficie agraria útil, unhas 150.000 hectáreas. E desapareceron 2 de cada 3 explotacións familiares tradicionais. Outro dato, por exemplo, é que no primeiro semestre do 2019 as importacións de alimentos representaron o 16% de todas as importacións en Galicia. Ben, entón, agora quería expoñer así un pouco por encima uns poucos datos a respecto de como é o consumo de enerxía primaria
no sistema agroalimentario. Estímase que o sistema agroalimentario pode consumir alrededor dun 30% de enerxía primaria do total. Non me estou referindo solamente á produción agrícola, senón a todo o que é despois o procesado deses alimentos, todo o que é o transporte, a distribución e o procesamento, o embalaxe, etc. Ben, pois dese 30% de enerxía primaria consumida en todo o sistema agroalimentario, a produción agrícola en sí mesma correspóndelle o 24%. Dese 30%, o 24% corresponderíalle á produción agrícola. Dentro desa produción agrícola, dentro dese 24%, as maiores partidas lévanas efectivamente os combustibles e, con un 11%, é a fertilización nitroxenada, con un 8%. O transporte de alimentos acapara outro 24% dese consumo enerxético. A partida máis importante é o transporte interregional. Estos son datos de todo o Estado, de todo o Estado español, non de Galiza. A partida máis importante no transporte acapara o transporte interregional, aínda que tamén o internacional é bastante importante. E tamén o transporte marítimo. Despois, o procesamento dos alimentos lévase alrededor dun 10% desa enerxía primaria consumida. E o embalaxe, outro tanto, alrededor do outro 10%. A comercialización, un 9,5%, e nos fogares, que non é despreciable, consúmese outro 18,5% da enerxía primaria en todo o procesado de alimentos, vale? Cociñar, refrixerar, etc. Ben, toda esta cantidade de enerxía consumida é nunha inmensa maioría procedente dos combustibles fósiles, porque temos na produción agrícola os combustibles, a fertilización, combustibles fósiles, os tratamentos fitosanitarios, en boa medida combustibles fósiles, tanto na súa como materia prima para producilos, como no seu proceso de produción industrial, como na súa aplicación no terreno. Piensos. Os piensos son outra partida importantísima de consumo enerxético, importantísima. Piensos que están producidos en boa medida tamén en base a combustibles fósiles. Sementes e maquinaria. A maquinaria, para producila, tamén consumimos enerxía. No transporte, temos transporte por carretera máis combustibles fósiles. E solamente no caso do transporte marítimo, pois habería unha certa eficiencia, digamos, transporte máis eficiente. En canto ao procesado e ao embalaxe, pois no procesado intervén quizás máis a electricidade, pero sabemos que unha parte importante da electricidade producímola en base a gas natural ou en base a queimar carbón nas centrales térmicas, etc. Os embalaxes, temos papel, cartón, plásticos, que é a maior partida, e vidrios. Pero, bueno, do 10% que se levan os embalaxes, un 9,5% levan os plásticos, máis combustibles fósiles. E nos fogares, pois temos o cociñado de alimentos e os electrodomésticos, que fundamentalmente vai ser un consumo de electricidade, pero que tamén, volvemos ao mismo, parte da electricidade que consumimos está producida en base a combustibles fósiles. Bueno, pois, á vista desto, de todas as problemáticas que nos ten xenerado, ademais, este sistema de produción de alimentos, problemáticas globales e problemáticas internacionales.
que causan problemas de espolio de territorios nunhas zonas do mundo, causan problemas de contaminación noutras zonas do mundo, causan problemas de excedentes alimenticios en outras partes, que non se sabe que facer con eles. Pois, en que alternativas podemos pensar? Pois podemos pensar nas, efectivamente, creo que queda claro cal é a repercusión que pode ter unha crise enerxética grave, un descenso enerxético no noso sistema de alimentación actual, á vista de como está organizado e como está estructurado. Hai un informe de Amigos de la Tierra do ano 2016, xa me parece, que se chamaba Alimentos Kilométricos, que concluía que os alimentos importados recorren unha media de 4.000 kilómetros hasta chegar ás nosas mesas. Bueno, pois creo que queda máis que de manifesto cal é a repercusión que pode ter unha crise enerxética nos nosos sistemas de alimentación. Xa non falemos, pois, por exemplo, dos circuitos de frío, non? De refrigeración, de congelación, etc. Entón, desde as propostas que podemos facer para intentar mitigar un posible colapso ou un posible descenso brusco da enerxía que procede dos combustibles fósiles, a nivel de produción agraria, eu penso, e así apuntan moitos estudios, que o único viable é mirar cara aos sistemas de produción agroecolóxicos e aos sistemas de produción tradicionais. Evidentemente, tense que producir tamén unha relocalización das producións e dos consumos. Iso é o primeiro. E ten que haber unha re-ruralización, é dicir, temos que volver a cultivar os alimentos que necesitamos para o noso sustento no noso entorno máis próximo. Daí veñen pois as políticas de quilómetro cero, as políticas de consumo de proximidade, de consumo local, que son todas elas políticas que a agricultura, os sistemas agroecolóxicos pois levan por diante, non? A relocalización significa tamén recuperar a nosa soberanía alimentaria. A soberanía alimentaria é un concepto que ten que ver coa capacidade das comunidades de tomar decisións a respecto do que queren cultivar, do que necesitan para as súas necesidades de alimentos, para as súas necesidades primarias, e da liberdade de poder obtelo e cultivalo no seu entorno próximo. Aínda que pareza que somos libres de cultivar o que queremos, de producir o que queremos, iso non é así, porque como explicaba antes, coa mobilidade internacional de alimentos, coa liberalización dos mercados internacionais, pois as materias primas, a enerxía, os alimentos móvense polo mundo, e isto é un negocio en si mesmo. É dicir, o movimento internacional de mercancías é un negocio en si mesmo. Agora ben, é un negocio porque hasta de agora dispoñíamos de moita enerxía moi abundante e moi barata para mover todas esas enormes cantidades de alimentos. Entón, é necesaria unha relocalización das producións, dos consumos, é necesario recuperar a soberanía alimentaria, é necesario desintensificar, digamos, todos esos procesos agroindustriais tamén, desintensificalos en enerxía, é dicir, todo o que se apunta sempre desde os métodos de agricultura ecolóxica,
consumir produtos de proximidade, consumir produtos de temporada, consumir máis produtos vexetais en detrimento dos produtos animais. A produción de carne é superintensiva tamén en consumo enerxético. Entón, ten que descender o consumo de carne e esa produción de carne ten que ir a producións extensivas, non intensivas como agora. Temos que darnos conta de que importamos unha cantidade enorme de cereais para piensos, para alimentación animal. É moito máis eficiente se consumimos nós directamente eses cereais. Isto é, creo, moi fácil de intuir, non? Que se hai que procesalos, transformalos en carne. Aínda así é todo, os sistemas de agricultura ecolóxica moitas veces están un pouco desacoplados do territorio, porque do que se trata, e o importante, é cambiar o modelo en sí. O que non podemos é resolver os problemas aos que nos trouxo esta maneira de facer as cousas, este modelo socioeconómico, coas mesmas receitas. Por eso, aínda que cultivemos en agricultura ecolóxica, hai sempre un montón de marcas comerciais dispostas a vendernos eses mismos insumos de fertilización, de produtos para controlar plagas, de sementes, etc., que na agricultura convencional. O que é necesario é un cambio profundo de modelo, un cambio cara á agroecoloxía, verdadeiramente, a cultivar utilizando os recursos que temos no noso entorno, que temos na nosa man, a manter a fertilidade do suelo cos recursos que temos no noso entorno, a manexar o suelo e os cultivos de maneira que necesitemos menos pesticidas, a introducir técnicas que non por estar usadas no pasado pensemos que son anticuadas ou que é un retroceso, senón que eran técnicas que se cadra podemos traer ao presente, actualizalas e que poden ser perfectamente viables e perfectamente útiles, como as rotacións de cultivos, as sementes locales adaptadas ás nosas condicións de clima e de suelos, como poden ser as variedades locales, tamén as razas locales. É toda unha serie de cousas que nos fagan, en definitiva, máis resilientes. Aumentar a biodiversidade, aumentar a diversidade de cultivos. Son técnicas tamén que recolle a ciencia da permacultura, que pretende que son sempre nas explotacións de agricultura ecolóxica vemos que hai moita máis diversidade de variedades de alimentos, moita máis diversidade de especies. É necesario, efectivamente, un coñecemento profundo de como funcionan os agrosistemas, de como funcionan os ecosistemas naturais, e hoxe en día hai moitas técnicas encamiñadas a recuperar, digamos, eses ecosistemas. Desde as técnicas de recuperación do solo, o solo erosionase como consecuencia do laboreo continuado. Hoxe en día estánse poñendo en práctica técnicas de laboreo de conservación do solo. Tamén se apunta que pode ser moi interesante reasilvestrar certas zonas do noso territorio para favorecer de novo a biodiversidade. Outra figura que pode ser moi interesante, como decía, é a da permacultura e a dos bosques de alimentos. Apúntase tamén desde certos sectores a que a nosa dieta tería que ir máis cara a unha dieta máis arbórea e menos cerealista, como é hoxe en día. Hoxe en día as nosas dietas están moi basadas nos cereais como base da nosa alimentación. O trigo, arroz e maínzo fundamentalmente, patacas nalgúnas culturas, pero apúntase a que sería conveniente
diversificar esa dieta cara, pois eso, a unha dieta un pouco máis arbórea e, como digo, menos intensiva no consumo de carne. Bueno, non sei se me quedou algo por aí, pero eu en principio deixaríao aquí e mellor pois falamos ou preguntades o que vos xurda ou as dúbidas que vos quedaran ou as cousas que vos poidan interesar. Si vos parece, podemos empezar entón un turno de palabra dos aspectos que queirades que Begoña pois amplíe información ou vos dé unha resposta. Cal crees que pode ser o papel das administracións locais nesta tarefa de relocalización? Estou pensando na distribución, o tema dos mercados municipais e mesmo tamén na xestión do territorio, tendo en conta, por exemplo, unha cidade como Vigo que ten un territorio de monte importante, e as administracións locais teñen competencias tanto nunha cousa como na outra. Cal pode ser un papel relacionado con esa relocalización, esa economía circular que poden ter os concellos? Pois a mí pareceme fundamental. É que para a transición ecosocial que temos que facer, pareceme fundamental as administracións locais tamén, porque claro, se estamos falando de que temos que relocalizar as nosas actividades, as nosas actividades productivas, o noso consumo, pois as administracións locais teñen moito que decir e poden favorecer moito precisamente iso. Para min os mercados tradicionais son algo valiosísimo e a pesar de todo o maltratados que están e que foron e que son, é increíble que sigan vivos e teñen para min moitísima importancia. E penso que eso, que están moi maltratados, eu desde logo sempre pensei que é increíble que non se lles proporcione aos mercados tradicionais, ás feiras e mercados, condicións dignas. Sabes? A xente que ven a vender os seus produtos ás cidades, aos mercados, que moitas veces está a intemperie. A maioría das veces está a intemperie, sin o máis mínimo cariño por parte da administración, sin o máis mínimo respeto, deixados completamente, móvenos pa aquí, móvenos pa ali, vapuléanos, son o último. E a pesar deso, perviven. A pesar deso, perviven. Non, nos mercados municipais mesmo non está admitida. O que antes existía, que era a posibilidade de que produtores locais venderan, eso xa non está admitido. Eu recordo nos mercados de abastos. Sí, pero que os mercados municipais se van a transformarse en zonas de gasto, non sei cuantos, tonterías deste tipo, que como no mercado Progreso, por exemplo, fracasaron absolutamente. Ou no mercado de Berbés, que tamén foi así. Unha política, penso eu, de fomento da venda de proximidade é posible. Eu recordo no mercado de Setúbal, onde hai unha sección entera do mercado destinada e dentro do mercado, claro, coas mesmas condicións, coas mesmas condicións, claro. Só tiene un horario determinado donde toda a produción local podía ser vendida. Eso non é tan difícil de lograr. Claro, claro. É verdade que hai que fomentar tamén esa producción no contorno, e penso que aí tamén hai unha certa función, non sei cal, de xestión do territorio. Claro, despois as institucións locais teñen tamén o poder de consumo, porque eles tamén consumen en colexios, en centros de todo tipo, eso xa tiña que ser absolutamente prioritario por parte das institucións, os consumos en hospitais, en colexios, en todo tipo de institucións que consuman alimentos locais procedentes da agroecoloxía, da agricultura sustentable, de verdad sustentable, non? Penso que nos comedores escolares, que durante moito tempo funcionaron con cociñas propias. Neste momento casi todo funciona con catering, que venen con kilómetros e kilómetros de desplazamento de comidas. E mesmo coa crise de hostelería, transformando unha parte do sector hosteleiro, unha parte de recuperación das cociñas escolares, un momento que fai falta, e que vai facer máis falta, porque vai haber necesidade de alimentar a moitas persoas. Eu creo que sería unha política factible,
recolocación incluso de persoal de la hostelería que puede crise, e sobre todo tamén de consumos de proximidade tamén, non? Parece unha tontería, pero só lograr as cociñas que había antes nos colegios, había hasta un poquinho, non? E cambiar ese sistema de... En Vigo casi todos os comedores escolares están gestionados por asociacións de pais, pero non debía ser así porque é un esforzo enorme, pero eles mesmos, por unha cuestión económica, acaban entrando no circuito do catering, non? Con un consumo energético enorme, porque e con unha calidade mínima, non? Son pequenas actuacións locais, penso eu, que van un pouco encaminadas hacia ese objetivo que creo que... Claro, e fomentar nas cidades, desde logo, as hortas urbanas e a produción de proximidade o máximo posible, eso por suposto. Pero no sentido que apuntas de como a administración non apoia nin siquiera esa alimentación de proximidade nos colexios, é chamativo e preocupante a alimentación que están recibindo os enfermos nos hospitais, en moitas residencias de ancianos, que se acabou cas cociñas dos hospitais, saen moitísimo máis caras a estos concertos que fan para levarles unha alimentación que, dende logo, aparte de consumir moitísima enerxía, porque algunha ven de cociñas de Madrid e de Valencia, que de aí se distribuyen por todo o Estado, pasa por procesos de conxelación, distribuída con robots polos hospitales, non hai máis que ir ao Cunqueiro e velo. Moitas veces chega reseca, fría, sin acabar de desconxelar, incluso, nunhas condicións deplorables. Houbo multitude de queixas, o que pasa que depois ao final a xente acaba deixando incluso de queixarse, pero houbo pacientes da sala de psiquiatría que no primeiro mes que pasaron a alimentarse dese xeito perderon 4 e 5 kilos de peso. Ante esos profesionais deron a voz de alarma, pero tiña que ver co cambio de alimentación, non? Entón, está claro que sae máis caro, é de menor calidade, o consumo enerxético desperdicia moitísima enerxía e non é unha solución de futuro, e aquí habría que empezar a pensar todos en todas as instancias, e a ciudadanía e as organizacións sociais tamén exixir de alguna maneira que a administración se replantexe todo isto, porque senón non podemos falar moito pero non chegamos a nada. O problema é que, ademais, hai cousas que, se hai unha crise enerxética forte, van caer polo seu peso. Os traslados de alimentos kilómetros e kilómetros, ou se hai que interrumpir as cadenas de frío, hai cousas que se van desmontar por si solas. O problema é facerlle fronte a eso cando a nosa capacidade de producir os alimentos que necesitamos está comprometida. Está moi comprometida polo modelo de produción que temos, por exemplo, a nivel de Galiza, non? Onde non producimos todos os alimentos que consumimos, porque se produce dunha maneira moi especializada, porque hai un proceso de eucaliptización e de abandono que aínda non rematou, e porque producimos unhas cousas pero non producimos outras, e porque temos tamén a día de hoxe un modelo que non se diferencia moito do resto do Estado ou do resto do modelo da Unión Europea, altamente intensivo en consumos de enerxía e de alimentos para o gando, explotacións gandeiras superintensivas como por exemplo na Limia, que están contaminando absolutamente a terra e os acuíferos, totalmente deslocalizadas. Dicir, a gandeiría ten que estar en relación tamén ao medio, e a carga gandeira por hectárea ten que ser unha cousa que poida asumir tamén o medio natural como sumideiro de contaminación. Entón, o problema é que se hai unha caída abrupta na disponibilidade de enerxía, pode ser comprometida a nosa capacidade de producir o que necesitamos nun primeiro momento, alo menos. Somos resilientes a un descenso brusco de enerxía en canto a alimentación?
Eu diría que se interrompe a cadea de suministro, neste momento non. E é importante que sexamos conscientes diso. E que se xeneren alternativas, claro, alternativas locales e alternativas próximas. Elvira. Yo quería preguntar dos cosas distintas. Tradicionalmente, las sociedades agrícolas han sido especialmente pobres y de alguna manera el ir reduciendo la población agrícola de un país era una nota que se consideraba buena. Probablemente es por la falta de conocimientos técnicos para la agricultura circular de las familias que simplemente se abastecen. Eso por un lado, o sea que esa rebaja, por así decirlo, del personal que se dedica a la agricultura no la veo yo necesariamente como un fallo, como un defecto. Y después otra cosa distinta es que en las tiendas estas que hay ahora de venta de productos locales próximos, más de tipo vegetariano, etcétera, realmente esos alimentos que no se envasan en plástico y que no se trasladan de lejos y tal, son más caros, mucho más caros. Entonces, ahí hay algo que hay que pensar cómo se resuelve, porque claro, quieres consumir lo que está cerca, proteger ese mercado que dicen que es mejor, etcétera, etcétera, pero acabas pagando más. Entonces, tampoco es plan. Xa, a ver, o feito de que os alimentos ecolóxicos sean máis caros, eu creo que ten que ver con que son producións de momento máis reducidas, tampouco en moitos casos son de proximidade, claro, porque dáse a paradoxa incluso de que a maior parte da produción ecolóxica do Estado español expórtase a Alemania, por exemplo, bastante. Entón, moitas veces eses produtos ecolóxicos que se compran non son tampouco de proximidade. Se establece unha relación de proximidade, como por exemplo nunha cooperativa de consumo con agricultores próximos, eu estou convencida de que os prezos non teñen por que ser moito máis caros. Tamén é verdad que a medida que as sociedades se industrializan, que as familias teñen máis ingresos, é un feito constatado que a porcentaxe que se dedica á alimentación disminúe e aumenta a porcentaxe que se dedica á cultura, á vivenda, a ocio, a educación. A comida non se ve, e como se pode comer moi barato, pois ao mellor pensamos que eso que nos alimentamos igual. Pero eu penso que cando unha persona traballa para alimentar a outras personas, eses alimentos son saludables, e son sabrosos, e son sostibles, e non comprometen, non contaminan, e non comprometen o futuro, pois esa persona ten que ter unha remuneración xusta tamén polo seu traballo. Precisamente, nesa cadena dos sistemas agroalimentarios actuales, o problema que teñen os agricultores é moitas veces de precios. Actualmente, os precios de hortalizas e de fruta, por exemplo, no supermercado, eu creo que os produtos ecolóxicos, eu diría que compiten con eles, E despois, a respecto da pobreza das sociedades agrarias, eu non estou de acordo con esa percepción. O mellor aquí temos a lembranza da sociedade agraria da posguerra, que é a que temos máis reciente no noso recordo, e no recordo que nos transmiten tamén os nosos maiores. Pero as sociedades agrarias non teñen por que ser pobres. Outra cousa é que durante este proceso de industrialización que dura 200 anos xa, porque desde que se empezan a usar os combustibles fósiles
E se empeza a primeira revolución industrial, pois este proceso dura 200 anos, xa. Entón, a percepción que temos agora de riqueza, de abundancia, está sustentada pola enorme cantidad de enerxía que tuvemos á nosa disposición e que nos permiteu facer cousas, que nos fixo capaces de facer cousas que sin esa enerxía non poderíamos facer, nunca teríamos podido facer.